A Concellería de Xuventude de Vilagarcía pon en marcha o campamento de verán. Nesta edición a oferta é de 90 prazas. Ademais, seguindo os parámetros de renda, o Concello asumirá o coste do comedor de gran parte dos nenos. Pois se pon en marcha este campamento de verán, no que, se non me equivoco, se non me falla a memoria, serán uns 90 rapaces que durante 2 meses pois virán aquí a compartir o tempo, por botarlle unha man aos seus pais e nais, que sabemos que en temporada estival é moi difícil a conciliación da vida laboral e familiares. Dende as administracións temos que tratar de botar unha man. Ademais, teñen tamén servicio de comedor, no que o 63% dos rapaces que asisten ao comedor pois sairá gratuito, tendo en conta pois a renta dos seus pais e nais. O campamento é un proxecto educativo cunha programación moi diversa na que se tratan moitos temas transversais. Temos un programa moi educativo con moitísimas actividades, temas transversais, actividades culturais, animación á lectura, tema medioambiental, refugallo, e todo iso a través dunha programación que se caracteriza por ser moi divertida, a pesar de que é un proxecto educativo. O primeiro é que os rapaces se divirtan facendo as distintas actividades que levan a cabo, e sempre con esa educación en valores de trasfondo. A temática deste ano é a lectura a través das obras de diferentes mulleres que foron importantes na historia. Queremos que los niños aprendan, queremos que aprendan a través del juego y sobre todo elegimos esta temática porque es importante recalcar el papel de la mujer a lo largo de la historia, que muchas veces queda así un poco en segundo plano, y nosotros en este campamento queremos reforzar ese papel que tiene la mujer. O Concello busca con este campamento favorecer a conciliación familiar. Neste sentido, o proxecto súmase a outras iniciativas do Concello como Plan Madruga ou o Concilia Tarde.